Y un saludo para las terras cubanas, donde tanto galego e tanta Galicia hai. Anxo Pérez, moi boas noites. Moi boas noites, señor director, moi boas noites, dona Tricha. Moi boas noites, profe. Empezamos curso, veña, prepárense xa, lápiz e papel. Atendemos, chamada, moi boa noite. Hola. Hola, boas noites. Que tal, amigo, como se chama? Eu chamo-me José. José, tocayo, a ver logo. Nome dun bar. O nome dun bar é Carallo, o Carallo. Bar Carallo. Ese xa dixen eu, José. Pero con K ou con C? Con K, con K. Con K. Claro, de Vigo, verdad? De onde é o bar este? É na Manchica, no Ayuntamiento da Merca. Ah, na Merca. Ao lado da discoteca Durians. A ver, a min dá a impresión de que bar Carallo debe haber uns cantos en Galicia. Fácil. O Carallo. Fácil. O Carallo. Mira, oye, mira. A ver, José, digo. Viñan dos curas tomar café todos os mediodías, o sea, despois de comer. Sí. O bar. E non volveron máis porque polo Carallo, o Carallo ao bar. Non lle gustaba os curas. Non lle gustou e non volveron máis. E non volveron polo nome. Por o nombre, sí, por o nombre. Perdería Noel se o bar estaba ben, verdad? Tanto tiño, non? Igual, non sei. O bar está de maravilla, está moi ben. Pois, entón é do que se trata. Bueno, José, moitas gracias por chamarnos. Veña, Veña, moi amable. Veña, un saludo. Bueno, vamos a facer unha cousa. Anxo, preparámonos entón para a clase. Moi ben, moi ben. Mientras tanto, se che parece, escoitamos unha peza. Sabes que a familia Durcal, Sí. na historia do luar, bueno, eu creo que na de todos os luareiros, non? Sí, sí. Ese Rocío Durcal, o seu papá, para todos era Junior, Sí. para eles era Antonio, pero bueno, foron unha parella, e cando viñan por aquí polo luar, alá en Donadana, acórdome, que viña unha cativiña pequerrecha con ela, e un cativiño, e viñan con eles, hola, que tal, Saira, hola, Antonio, bla, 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 e mira ti. E agora está aquí. Oxe, convertida ela nunha estrela, e o papá e a súa mamá tamén están aquí con nós, porque isto nunca se marcha. Pois ela é Shaila Durcal, 11-5. Profe, podémonos sentar? Poden sentar cando queiran. Veña, sentámonos logo. Oye, que hai un grupo de galegos que perderon un avión, non sei que lles pasa no aeroporto de Málaga. Exacto, están aí os coitadiños agardando polo avión e están a ver o luar, así que dende aquí enviámosvos un bico enorme. Está no aeroporto de Málaga. Exacto. Está no aeroporto, vendo polo teléfono ademais. Saúdos para así Málaga. Así bicos. Bueno, senta alumna. Bueno, se manda o profe. Ai, perdón. Séntome ou que pasamos Antes- lista e... Sí, pase lista. Vamos a pasar de lista. Antes de empezar, permíteme un minuto, profe. Sí. Que queríamos facer un recordo a un ser moi entrañable para nós, para Adela de Malvela, porque as Malvela son unhas mulleres que viñeron por aquí, veñen constantemente o luar, e aí está, Adela, que se nos foi a cantar, alá, pero dende alá vai nos chegar sempre ao corazón, sempre estará xunto con nós, pero é unha das fundadoras de Malvela, un grupo que realmente ten un traballo formidable dentro de toda a nosa historia da música galega, así que Adela, un bico moi grande para toda a súa familia e para ela, indudablemente, tamén alá donde este que o reciba e que o meta no corazón. Nos levámola sempre aquí. Gracias, Adela, por todo o que fixeches por nós. Bueno, e agora sí que nos podemos sentar, non? Pois sí, pero antes, se mo permites, imos pasar lista porque hoxe temos un alumnado maravilloso, galloso. Porque temos con nós Diego Méndez, Hola, Diego. Laura Ñón, Marta Pacín e Miki Fernández. Como vedes, son caras moi coñecidas por todos vostedes, xa que son os antigos recanteiros da edición pasada e a nosa querida xurado Laura Ñón. Diego Méndez, neste caso, e Miki Fernández serán, atención, esta noite, unha noite importante para os novos 20 recanteiros que teñan aquí o meu carón, os asesores especiais para poder transmitirlle todo ese coñecemento, todo ese apoio, toda esa forza que necesitan como profesionais que son. E Marta Pacín, como xa saben, é unha das mellores voces, e non o digo solamente eu, da edición anterior de Recantos. E hoxe ven de estrela, hoxe ven a estrela imitadísima. A presentar unha canción dedicada á súa terra. Moi Pero, bonita. oi, rompes máis sorpresas todas, gallos. Eso non o quería dicir. Non dixen nada, non dixen que terra é, Adela. Nadie o sabe, porque ninguén a coñece. Bueno, digo, Pois nada, que é unha pero noite de listo. novo alumnado, non? Temos 20 novos alumnos, temos os alumnos do ano pasado. Bicha, agora xa non teñen unha madriña, agora teñen padriños. Os padriños e unha madriña. Veña, profe, dalle aí. Vamos a aprender e divertíndonos. Pois hoxe, como estamos falando dos 30 anos de luar, imos de ver así palabras relacionadas coa idade. Inda que a idade non é mala cousa, porque no refraneiro de Ferro Roibal dice que
A galiña vella fai bo caldo. É como o luar, cada ano mellor. Señor, facemos bocaldo, veña. E imos logo entón este maravilloso alumnado que me teñen hoxe. Moi ben. E podemos empezar, pois, a que falamos de idade, pola máis antiga, que é Laura. Pero non é edad. Hola, Laura. Idade, non. E a ver, Laura, que co seu galego de Carballo tan bonito sempre, a ver que preguntiña nos poñen hoxe, se é doada ou non. A ver, miramos por encerado, a ver. Mire, Meirande, que será? Máis grande ou máis bello? máis grande. Máis grande, moi ben, claro que sí. A ver, non, sí, Está perfectamente. Porque en galego, para a idade en galego utilizamos novo e vello. Na miña irmandade, o máis novo, o pechacancelas, é o Xan. E o máis vello é o Bernardino. Novo e vello, as palabras que utilizamos. E miren, hai unha palabra moi bonita que, ademais, tamén vello non soa mal en galego, porque non fai falta decir maior, está o refraneiro cheo de palabra vello. Por exemplo, decía miña nai, cando o vello hincha, a sepultura rincha, porque nos vellos así a gorduda súbita non é moi boa. Non é moi saudable, claro. E engade a Mari Carmen, cando o neto ou a avó lle desquita na comida, non lle fai mal, que lle prolonga a vida. Nos tempos da fame, cando os netos lle collían comida aos avós, axudábanlles a que non engordase. Pois sí. E logo hai outras palabras moi bonitas, para si para os vellos da casa, dice moito padrón, padroa, patrón, patroa. O Luís tiña na casa os pais e os sogros, e decía, teño 4 patróns na casa que me producen máis que a granxa dos porcos. 4 pagas limpas. Coidanme os rapaces, traballan má horta e aínda a xunta na granxa. Son un chope, que Dios nos conserve moitos anos. Eso non é unha empresa. Un chope, eso nunca escuitara. Non sei, Trisha, vostede, Trisha, así veme a min moi patrón. Eu, patrón, a vostede? Non. Por Pois mire, suposto. xa hai anos que ali nun enterro en Pontevedra achegouseme un coñecido e díxome: ai, Anxo, que apatronado te vexo. E o caso é que aos 3 meses ao tal deño un testabao e foi pro cemiterio. E o apatronado está aquí no luar 20 anos despois esbardallando. Pero vixete patrón de xefe. Non tiña boa vista. Patrón de conducir elegancia, de conducta, claro, home. de sabiduría. Ben, pois podemos ir á Segunda segunda palabra agora con Diego. Xa me tocou. Das terras de Caldas de Reis. Sí. Onde se fala tamén moi bo galego. A ver que palabriña lle teño. A ver, a ver. Atención para Diego. Non sei se dirá algunha destas alá na súa terra. Mire, no. para decir neno, podemos decir petís ou crío. Cal é correcta en galego? Será crío? Desconfíe, desconfíe. Pois logo non. Petís. Petís, petís. Que bo Justamente. Petit. O sea, crío non é correcto. Crío non é correcto. Vale. Petís é unha das moitas palabras que hai para neno. Temos os nenos moi pequeno que é un bebé. Logo hai outra moi bonita, naipelo. Naipelo é un neno de teta. E tamén hai cativo, pequeno, pequecho, pequerrecho. E sobre todo... Petisco, de petis. Petís. Sí, Bueno, pequeniño. Petís de o petis. do petit francés tamén podíamos pensar, Ah, quedaría claro, moi petit, bonito, quedaría sí, moi sí, bonito. Eu iba a decir tamén meniño. Dice de alguén que é moi meniñeiro cando lle gustan os meniños. E escribiu o gran poeta Eduardo Pondal, diríxese ás rapazas da Cruña e dilles: meniñas da Cruña de amable despexo. E dilles: falá de meniñas, falá de galego. Iso cantouno logo Juan Pardo e aquí neste escenario Rosa Cedrón. Sí, señor. Sí. Hai unha lida Cervela contoume, anda por aí o Xamón. Sí, está o xamón aí detrás. Pois mire, Non se move, contoume que resulta que foi co pai a un abogado a Sarria, porque ían ali para poñer un preito para un veciño por unhas augas e levaron un xamón, pero esa cousa saía ben co abogado. Chegaron alá, contaronlle o caso e o abogado dixo: oi, non cabe dereito, non hai posibilidades. Levantáronse e dixolle: papá, e agora que facemos co xamón? Escoitou o abogado e dixo: esperen un momentiño. E abriu un libro grosso que tiña ali e dixo: é que hai aquí un artigo, oi,
este artigo, si, aquí hai un gancho perfecto para o seu caso. E dixolle o paisano, mire, señor abogado, me parece a min que o meu xamón non se colga no seu gancho. Que teña gordura. A ver, terceira pregunta do Juancho. Terceira pregunta, ahora podemos ir, damos un salto cara a Carnota, non, Miki? Para Carnota, sí. Tamén terra dun galego moi fermoso. Moi bonito. Moi bonito. Aí A ver está, que o palabriña lle toca. O día que se fan anos, en galego correcto é cumpleanos ou aniversario, só é unha. Eu diría aniversario. E di moi ben. O sea que non se cumpren anos. Cumpleanos como palabra, non. Claro, é un castelanismo. É un castelanismo, vale, En vale. galego decimos aniversario, porque aniversario é cando se lembra unha data por algo, por exemplo, os anos. Pero falemos bo galego, como outro día o Manolo do tío Bernardo, o avó de Ortiga, Sí. que me dixo a min, que tempo che ten o Aldán? Que tempo ten? E dixenlle eu, pois o Aldán anda nos 8 anos. Decías así, andar en, sempre un máis, porque o Aldán xa lle celebramos os 7, polo tanto está no 8º ano. Como nós, que andamos Claro, no 31. Nos andamos no 31. Exactamente. Xa non che gustan os lágrimas? Falemos bo galego, está moi ben. Os do lugar, E logo sería así como aparece aí, porque tamén me dixo, cando fai anos o Paulo? E dixenlle, o Paulo fixo anos o sábado, facer os anos. E cando o que lembramos do aniversario é unha morte, entón decimos cabodano. Cando se lembra a morte. Ramón Cabanillas, o poeta, lembra a morte de Castelao e di, morreu do mal dos bos e xenerosos, morreu de amor á terra. Un cabodano. Mire, o 23 de febreiro celebramos o día de Rosalía, porque é o día que naceu, o aniversario. Antes era o 24, pero descubriron aí uns papeliños e cambiouse o día. Estamos aí. Mentres que o 23 de abril é o día do libro, porque lembramos a morte de Shakespeare e Cervantes, un cabodano. Claro, e falando de cabodanos, tamén había ali en Trasar un paisano que era tan devoto de ir comer a carne cocida ao caldeiro a Castro todas as feiras que deixou dito. Eu, cando me levedes para Cartelos, cando está o cemiterio, se me queredes facer cabodano, facedesmo o día da feira e ides vos comer a carne que eu non podo, senón non me fagades nada. Pois moi ben. Está moi ben. Última pregunta. E a última pregunta hai as terras ben queridas para min de Lugo, xa estarán empezando San Froilán. Estamos aí a puntiño, non Xa queda chegou nada. a señora Filomena e Pelúdez e Estánse Peludeciño. preparando, chegarán o mércores, imagino O que xa mércores chegan. pasearán un Para os poquinho. peludes. Sí. Pois a ver que palabriña que vai ser. Pregunta para Marta Pazín. Eu creo que a vais a ver, porque vai ser fácil. Esperemos. A ver, Sí, ya casi aparece seguro. aí. Mira, parabéns. Só unha das dúas é correcta. Noraboa ou... Noraboa ou en hora boa. Pois mira, eu voume a decantar pola segunda opción. En hora boa, separado. Pois está perfectamente ben Sí. decantada. Que ben. Claro. Pois anda que o Noraboa. Claro, a verdade é que estiremos moito estamos, se di, pero moito se di o Noraboa, pero busque no dicionario e non aparece. O que decimos normalmente é parabén, parabéns. Parabén vende que para ben sexa. Parabén, parabéns. parabéns. En castelán existe para bien. Sí. E díxose moito noutros tempos. Porque os galegos parabenizamos, é dicir, damos os parabéns e levamos un presente, un agasallo. Hai que ser ben educado. Sí, E non sei, señor director, se nos queda medio minuto. Sí, queda, Eu hombre. contaba o caso do O sea, Paco pero é que Boa ten- Hora. en hora boa. Agora que sai, Está ben. agora que sai o caso da Boa Hora, o Paco chamabanlle o Boa Hora porque o Paco era electricista. E foi un día a Casa Grande, o Pazo, poñeron unhas bombillas e namorou a señora, que xa entrada en anos, viúva, e o Paco pasou a Francisco. Xa pasou a ser Francisco, e bueno, morreu a vella, despois de casaren, morreu a vella e herdou el. Entón chegou por ali unha mestra nova, Dona Pepita, e decía el, ois, cando me presentaron eu dei llamao, ela colleu-me coas dúas e díxome, hola Fran, xa sabía que lle gustaba eu. Hola, Fran. E tamén namoraron, e tamén casaron.
E, como era mestra, el trataba de dona. E dormían en cuartos separados, e a noite, el, cando ia á cama, petaba. E dicía, dona Pepita, e non terás proído hoxe? E contestaba, esperando que ela dixera, sí, pasa que algo me pica. Pero ela o que decía era, anda, Fran, vai rañala por aí. É verdad. Ten historias para todo, Pepe. Resulta que tamén tiveron unha pequena, pero as malas linguas de sempre dicían que se parecía moito ao director da banda de música. Pero nós non entramos, que esta clase é unha clase seria, nada de díxome, nin pataqueiradas. Faladurías. Verdade? Ademais, a primeira. Esa mala xente que non ten outra cosa que facer. Anxo Vélez, como sempre, un auténtico placer. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Anxo Gracias a Guerra, este maravilloso alumnado. Anxo Guerra. Dice que aplicados. Que tamén se toca. Bueno, estamos noite de recantos, noite de mocidade. Ti que és un home que estás moi acostumbrado a manexar a mocidade, pois estamos encantados. Gracias, Anxo Guerra. Un placer. Vámonos cara lá. Atención.